A Xunta de Galicia analizou en Vilagarcía os investimentos que levará a cabo nas comarcas do Salnés e de Caldas no vindeiro ano, unhas partidas que deixarán en ambas zonas máis de 54 millóns de euros. No Salnés o investimento será de 38 millóns. A contía máis ampla destinarase a Vilanova de Arousa. Distribúe 17,8 millóns de euros. Aquí quero facer un matiz. Aquí está incluída pois, o que é a planta de tratamento de biorresiduos, que xa iso son 12 millóns de euros. No caso de Vilagarcía, os investimentos serán de 10 millóns de euros. Destacan temas de saneamento e depuración, creo que xa todos os coñecedes. Destaca 1,3 millóns do nodo de comunicación intermodal, tamén a redacción do proxecto do centro de saúde, no eido educativo, pois a ampliación do que é da Escola de Educación Infantil Vagalume. Ademais destes proxectos, tamén se investirán máis de 700.000 euros para mellorar o Hospital do Salnés, ampliando a área de esterilización. Generalmente esa área esteriliza todo o material que se usa en quirófano e a obra vai permitir ampliar a superficie e vai permitir achegala á zona dos 5 quirófanos cos que conta o centro. No resto da comarca, máis de 3 millóns de euros irán destinados a Cambados, 2 ao Grove e Sanxenxo, 1 para Ribadumia e preto de 500.000 para Illa, Meis e Meaño. Na comarca de Caldas, a inversión será de 16 millóns de euros. Nesta zona, sobresaen os investimentos no chan empresarial de Pontecesures e no acondicionamento do Camiño de Santiago.